Na mañá de hoxe produciuse un novo problema no lugar de Iriz, na parroquia de Parada, onde se están a construir os depósitos e a captación de agua do abastecemento hidráulico dende o río Umia. En concreto, trátase da escorrenta de augas de rega por unha pista que atravesa o lugar. Este incidente estivo motivado polo temporal de chove e vento que estes días está a padecer toda Galicia. Xa no pasado mes de novembro, dende o Concello, se advertía dos desperfectos que estas obras estaban a causar nesa pista e que tamén afectaban as vivendas colindantes polo desvío das augas da presa de Leira. Na mañá de hoxe, técnicos municipais acudiron a Iriz para realizar un informe sobre a situación. En semanas pasadas, a empresa adxudicataria da obra xa realizara a instalación de tubos para conducir as augas, que nestes días amosáronse insuficientes para evacuar a choiva caída. O Concello informou de xeito inmediato á empresa que realiza os traballos e esta comprometeuse a enviar unha brigada de operarios ao lugar para atopar unha solución definitiva ao problema. Esta podería pasar pola instalación de tubos de maior calibre. O goberno local trasladará o informe dos técnicos municipais a Augas de Galicia, o ente da Xunta responsable da execución da traída. Asador Parrillada Río Liñares. A partir das 7 da mañá danse desayunos, cafés, chocolates, capuchinos, zumos naturais, acompañados de churros, croissants, magdalenas, bizcoito e toda clase de bollería. Todos os días unha ampla carta: calamares, pulpo, langostinos, carnes á brasa, chuletón, croca, churrasco, solombo de boi, entrecot. Temos 10 variedades de tortillas e ensaladas, así como empanadas e postres caseiros. Ven a celebrar os teus bautizos, comunións, reunións, comidas familiares e todo tipo de eventos. Asador Parrillada Río Liñares.